8:30 da mañá, 13 graus. Noite. Pecha. E aquí estamos, Vituco conducindo, eu aquí. Claro, que mal se ve de noite, eh? Sí. Que noite, eh? Sí, bueno, preguntaredes vos que facemos a estas horas da mañá indo de viaxe. Tampouco quero botarvos agora un rollo moi longo porque a calidade da imaxe non é moi boa, pero resulta que imos facer un programa en Vía Romana, que Vía Romana son unhas adegas que hai en Chantada. Juan Luis, que é o dono destas bodegas, é o ointe da tarde, de feito, bueno, moitas veces participou no programa, deu agasallos aos ointes, entón el tiña o desexo de que a tarde se fixera, polo menos un cachiño da tarde, ali nas súas adegas. Entón, Juan Luis puxose en contacto coa radio e efectivamente convidounos e decidimos ir. Pero resulta que nas adegas, que agora eu non as coñezo, Vituco ti tampouco, non? Non. Cando xa cheguemos xa veredes como son, creo que son preciosas porque mesmo a gañadora do Premio Planeta do ano pasado, Dolores Redondo, no seu libro, saían unhas adegas da Ribeira Sacra e estaban inspiradas en Vía Romana, esas adegas. Imaginadevos se son bonitas que ata inspiraron literatura. Entón, claro, Juan Luis o que quería era que fixéramos o programa ali. E foron os técnicos, tes que ir por aquí, Vituco? Sí, por aí xa. Bueno, pues na próxima. Claro, por aquí está cortado. Sí, ten razón, non daba conta. Nada, pero igual, méteme por aquí. Ah, bueno, claro, porque ti estás acostumbrado a coller atallos. Sí, eu bueno, por os atallos. entón, que iba dicindo? Ah, que Juan Luis quería que fixéramos isto na súa adega. Sí, sí. Pero foron os técnicos e non hai cobertura para emitir en directo. Polo tanto, temos que ir agora pola mañá a gravalo e logo emitiremoslo pola tarde. É o que temos que facer, non? Porque para emitir en directo non había cobertura suficiente. Así que aquí nos tedes, ás 8:30 da mañá, arrincamos para Chantada. En canto a Menza, xa vos iremos amosando máis do camiño. Bueno, en teoría estamos a 300 metros. Chegando. Levamos varios kilómetros por esta estrada. Nos fiámonos polo Google Maps e non sei se... Ah, mira, aí está o camión da radio. Pois Non sí. sei xa que é isto. Ben, Vale. chegamos ao sitio. Pero non sei onde imos aparcar. Que imos faer, que diría Rivero. Sí, que imos faer? Pues, o que imos faer é metalo aí ao lado. Bueno. Que che din que o metes? Sí. Perfectamente, mira. Vía Romana. Ah, hai ali un... Mira que sitio máis bonito. Que chulada. Bueno, estades vendo isto ao mesmo tempo que a nós. Ah, mira, aquí temos un... Espera, está che dicindo, chico. Vaya pregunta. Ah, vale, perfecto. Vamos a Mira, ponte aquí mismo. Ah, vale, deixo aí, perfecto, vale. En ese lado, si quieres, y cuando dices que se puede poner aquí o allí. Ah, mira, aquí así queda ben. Sí, pero Vale. cuidado, no vaya a tocar, ¿eh? No, no te Me engaña mucho que hace curva. ¿eh? Nada, xa está. Veña. Para que se quede sin freos o coche, oiches. Sí. A ver como yo explicamos. Agora vos amosamos por dentro. Sí. Pois aquí estamos. Xa topamos a Juan Luis. Aquí é o dono de toda esta... de Falcon Crest, non, de Vía Romana. Que resulta que xa era coleguilla de Vituco, non? Juan Luis. Non conoce a Vituco. Sí, sí. Pero fai uns poucos anos. Sí, Sí. xa Bueno, somos vellos. Unha chulada isto, Unha chulada. O que pasa é que creo que viñemos polo camiño máis difícil. Sí, é bonito por abaixo. Claro, nos viñemos ao revés. Agora, cando marcharemos por abaixo. É unha chulada. Encántanos. Xa vedes que está o vermú nordesía, os viños de Vía Romana, vai a botellón este, e as supervistas que temos aquí. Mira, Juan Luis, deberíamos poñernos aquí. O que pasa que, claro, se non temos os técnicos de costas, pero había que poñerse aquí. O bon era eso. Eu creo que imos darnos a volta nun momento Sin dado. ningún problema. Que cando mandes, poñemos Sí, poñémonos aí porque inspira de outra maneira. un bon cuadro, Inspira máis esta vista, é unha pasada. É unha pasada. Sí, a verdade é que sí. Aquí temos a novela. Ah, sí, pois podemos velo firmado. Ai, este. Vale, pero vexo así. Que guai. Isto é unha sorte,
Este libro que está genial, moi recomendado, e existe versión en galego, gañador do Premio Planeta do ano pasado, e que se inspirou neste lugar tan chulo, en Vía Romana, para a adega na que sucede a acción. Mira que desayuno nos teñen preparado. No, seguite. Que non ten, Así dá gusto traballar. A ver. No, hai máis cousiñas despois. Este é para pousar a tortilla. Como lles dixemos que non podíamos quedar a comer, teñen aquí o superalmuerzo preparado. Hai que compensarlo. Acabo de partillar o libro de visitas. Mira, libro de visitas de Vía Romana. Chulísimo isto, Unha chulada. Bueno, xa rematamos a grabación e agora temos o almorzo aquí. Mirade que luxo. Todo acompañado desas vistas. É unha pasada. Aí o río, que Juan Luis nos explicaba que está moi baixo. Moi baixo, sí. Ahora nunhas semaniñas cae toda esa folla e vese todo como eran bancais. Todo ese era viñedo, todo. Todo ese monte. Os vosos viñedos, que son estes que se venden de De aquí. aquí para baixo, que se vense moi pouco, porque cae tanto aí Que non... que vese moi Claro, ben que cae... dende enfrente. É dicir, aquí parece que hai precipicio, pero non, é costa baixo, Pero claro. sí, ata o río. Ata o río, claro. E o traballiño tamén, verdade? Para vendimiar. Para todo, para recuperalo, para limar, para o durante o ano, porque claro, a veces que estaba chovendo. As podas, as rengas, un montón de cousas. E a min encántame, non sei se no vídeo se escoitará, o son, Sí. super relaxante. Auga. É o río Santa Lucía, moi pequeniño, pero que nos acompaña todo o ano. Chasing down the days of fear, chasing down a dream before it disappeared. I was aching to be somewhere near. Your voice was all I heard. I was shaking from a storm in me, haunted by the specters that we had to see. Yeah, I wanted to be the melody above the noise, above the hurt. I was young, not dumb, just wishing to be blinded by you, brand new, and we were pilgrims on our way. I woke up at the moment when the miracle occurred, heard a song that made some sense out of the world. Pois aquí estamos recollendo xa. Claro, dentro dun cachiño non se nota, temos que ir... Mira como esconden a copa de viño. Eu non, Dentro dun No, pero aquí estes xa casi remataron a súa xornada. Eu non... Pero como non conduzo ahora, verdade, Vituco? Pois non hai perigo. Bueno, Juan Luis, queremos darche as grazas todo o equipo da tarde por este convite. Quedamos un pouco a medias porque o xenial sería pasar toda a xornada aquí, pero iso quedanos para unha fin de semana. Sí, no, eso queda pendiente, seguro que o facemos. A min quedame, pero iso teño asegurado, unha fin de semana aquí na Ribeira Sacra. Aparte, ahora creo que hoxe dimos moito que coñecer, Sí. Falamos moito de para facer un fin de semana aquí. A verdade que sí. Bueno, Vituco, despide. Vente para aquí que despedimos. Os ointes hoxe foi unha saída xenial, verdade, redonda. Bueno, pois veña, acabamos brindando. Veña. Ata a próxima. Ata cando Chao. Chao. Chao.